isto non para. Rematamos a participación na Copa do Rei, seguimos na Liga, por suposto, e xa está aí Europa League. Isto é un non parar, non? Empezamos esta competición no que é a fase de eliminatorias. Xogamos xa o que é a fase de grupos, pero ahora xa é o que perde paga. É dicir, non hai marcha atrás, non? Berizzo sempre presume de que o Celta é un equipo que xa se lle dan ben as eliminatorias. Agardemos que continúe sendo así. E a primeira que temos, a primeira parada é o Shakhtar Donetsk, que este xoves visita a Balaídos a partir das 7 da tarde. Un horario, quero felicitar tamén desde aquí a UEFA por elixir horario das 7 da tarde para un partido en España. Pareceme un horario en un día laborable e, vamos, non se me ocurriría mellor hora, non? E, por suposto, poñer a volta en Ucrania ás 9 da noite. Sí, señor, ali que son, pois deben ser as 11 ou as 12 da noite. O frío que ten que facer, pareceme unha elección fantástica, fantástica. Quero felicitar tamén o mono dos horarios da Liga, porque vexo que tamén consigo traballo na UEFA, non? E todos, eu creo que alegrámonos de que pois de que progrese a xente a que coñecemos e admiramos como é o mono dos horarios. Dito isto, bueno, hai que competir, sexa a hora que sexa. E ademais é unha competición, a Europa League, que nos ilusiona moito, porque, bueno, pues, ofrecenos a posibilidade de alcanzar unha meta importante. Os xogadores están comentando, repiten constantemente que teñen a ilusión de facer algo grande este ano, e a Europa League podelles dar, pode ser o espacio que eles teñan que ocupar para alcanzar esos éxitos cos que soñan e cos que soñamos, en definitiva, todos os celtistas. A primeira eliminatoria de 16avos de final, non nos olvidemos, ainda nos quedan por diante 4 eliminatorias antes de xogar a final. É dicir que, para facernos unha idea do difícil que é chegar lonxe en esta competición, non? Seguramente se algún aficionado do Sevilla nos está vendo, pois parecería moi fácil, non? El pídolle que se retire, e o resto, os equipos humanos nesa competición costéis un montón chegar á final e gañada, así que a nos tamén nos vai a costar. Ademais, xa digo, o Shakhtar é un rival complicado, quizás dos rivais que nos podían tocar dos máis complexos, porque primeiro por as condicións climáticas que nos vamos a encontrar o próximo xoves ás 9 da noite, segundo porque é un equipo evidentemente de calidade. Vamos a ver como lle pode afectar o feito de que eles están parados ahora mismo. Bueno, xogaron un amistoso esta semana en Portugal, pero a semana pasada, mellor dito, foi, pero levan parados un tempo. Eso pode ter cosas positivas no sentido de que bueno, pues puideron administrar os esforzos, cousa que o Celta non fixo porque vende un mes de xaneiro brutal, e agora pues podense encontrar un poquinho máis frescos, pero tamén é certo que lles vai faltar ritmo competitivo, así que vamos a ver, posto na balanza estos dous factores, que é o que máis lles afecta, que é o que máis se lle afecta, mellor dito, ou se lle beneficia. Veremos que é o que sucede. En todo caso, unha eliminatoria que vai ser obviamente complicada e que bueno, pues nos permite darnos conta do enorme mérito que tuvo Celta outros anos cando alcanzou pois cotas altas en esta competición, non? É unha competición que eu e todos que seguramente sexan da miña xeración lembraremos con moito cariño, non? Eu tiña 20 anos cando Celta se clasificou por primeira vez para a antigua Copa da UEFA, que era como se chamaba, tivo varias denominacións, de Copa das Ferias, na que participou o Celta na temporada 71-72, chamábase Copa de Ferias ou Copa de Ciudades en Feria, era o nome que tiña. Despois pasou a ser Copa da UEFA, despois foi UEFA Cup durante un tempo, e agora chamase Europa League, non? Pero, bueno, basicamente é o mesmo, é dicir, son os equipos que non son campeóns, bueno, neste caso agora pues son quinto e sexto a Liga Española, quinto e sexto as principales ligas, ou cuarto en algunha, dependendo de cada sexa, non? Como digo, en aquel partido contra o Mérida na temporada 97-98, eu tiña 20 anos. Eu e os da miña xeración non viramos tal cousa aquí en Balaídos, non? Eu, pues, cando era pequeniño, pues o Celta era un equipo que estaba sempre metido no ascensor, ou incluso no montacargas, porque iba bastante lenta a cousa.
manterse na Liga, manterse en primeira durante un par de anos ou 3 seguidos, pois era algo que non era moi frecuente no que eu recordaba, non? E por suposto clasificarnos para Europa era algo que, vamos, nin nos mellores soños nos pasaba, é dicir que nos mellores soños quedábamos normalmente ás portas, era algo increíble. Ver o Celta en Europa foi fantástico, non? Aquelas eliminatorias contra o Liverpool, contra Aston Villa foron fantásticas. Eu creo que todos temos un recordo delas maravilloso, porque además non podía ser de outra maneira, non? Son momentos, e xa digo, pola idade que eu tiña tamén era moi especial. Creo que ademais hoxe en día os chavales que poden ter a idade que tiña eu entonces, non? Os 20, 21 anos, para eles tamén é especial ver o Celta en Europa, porque seguramente pues, non o viron, eran moi pequeniños cando xogou a última vez, fai 10 anos, non? Seguramente pues, non o disfrutaron como están disfrutando agora, non? Pero claro, eles o Celta ten detrás un bagaxe xa, digamos, un historial en Europa. É dicir, non é ningún novato, nin é algo que sexa algo totalmente novedoso, é algo que xa pasou, non? É dicir, xa o vivimos, e nos, daqueles os da miña xeración, ou incluso un poquinho máis maiores, ou, bueno, en definitiva, casi todos, porque a única participación do Celta en Europa acabou a primeira de cambio contra o Aberdeen. O sea, foi unha eliminatoria única onde xa caeu eliminado, decir, non tuvo maior recorrido. Entonces, pois tamén para eles, para os máis veteranos, pois tamén era algo novedoso ver o Celta non solo xogando, non solo participando, senón competindo e gañando pois, a rivais da talla de Liverpool, Aston Villa, Benfica, Juventus, en fin, é dicir, o Celta fixo, sobre todo as dúas primeiras temporadas, a 98-99 e a 99-2000, participacións maravillosas na UEFA, pois xogando moi ben, elevando pois, o seu fútbol, maravillando co seu fútbol a todo aquel que estuvese vendo aquela competición, non? Así pois, foi un momento moi importante, unha competición que sempre levaremos aí, sempre a lembraremos con moito cariño, e o que queremos para esta temporada é que nos volva a pasar, ou que volvamos a sentir algo así, non? Que volvamos a sentir ese orgullo de ver o Celta paseando por Europa o seu nome, e ademais paseando por Europa o seu xogo, e paseando por Europa pois a súa grandeza, non? Así que estamos moi ilusionados, porque ademais a final xogas en Solna. Solna é unha localidade do que é a área metropolitana de Estocolmo. A final vai ser concretamente no Friends Arena, que é o nome que ten o estadio. Bueno, pues, tendo como temos un xogador como Guidetti, un xogador sueco, pois seguramente será moi importante xogar esa final ali. Non me quero imaginar o que poderá pasar se xogamos a final, Guidetti marca un gol en Solna, e bueno, pues nos traemos aquí a Copa. Bueno, daría igual en este caso quen marcase o gol, pero sería fantástico para él, ¿no? Sobre todo para Guidetti ese momento, ¿no? Ese momentazo de proclamarse campeón, pois bueno, queda moito aínda. Este vídeo titulámoslo Road to Solna porque o que queremos é iniciar ese camiño hacia Solna, hacia a final. Todo o que hai de aquí a Solna, desde Vigo, desde o partido deste xoves 7 da tarde, gracias UEFA, ata Solna, pois é un recorrido que nos vai ir levando por distintos países de Europa. Primeiro vamos a Ucrania, gracias UEFA por ese partido das 9 da noite en Ucrania, e despois, bueno, pues veremos a ver a donde vamos. Primeiro hai que superar esta eliminatoria, despois xa veremos que é o que nos pode tocar, non? Eu sigo o equipo que quería que me tocara era o Tottenham, porque faime moita ilusión ver o Celta en Wembley. Non velo porque seguramente non poida ir, pero que o Celta xogue en Wembley pareceme algo maravilloso, unha oportunidade fantástica. Non o Tottenham que xoga a competición europea en Wembley, sería fantástico xogar ali, non? Pero primeiro hai que eliminar o Shakhtar, non vai ser nada doado, porque como decíamos é un equipo moi perigoso, non? Vamos a ver que sucede. Vamos a ver como se nos dá o partido. Que a ida sexa na casa non me gusta moito pola experiencia recente, pero bueno, importante é que se conseguimos un bo resultado, pois podemos viaxar a Ucrania
tratar de rematar ali a eliminatoria. Veremos que sucede. Mentras tanto, deixo-vos, non pechedes todavía o vídeo, porque vamos a recordar algúns dos mellores momentos do Celta en competición europea, esas grandes xestas europeas ante Aston Villa, Liverpool, etc. Benfica tamén, ese 7-0 por suposto. E bueno, pues desexar que esos momentos que se viviron no pasado se repitan esta temporada e os poidamos disfrutar cos novos protagonistas que temos agora vestindo de celeste, que todos disfrutemos e gocemos e sexamos conscientes de que chegar á final é moi complicado e que é posible que nos quedemos no camiño como nos sucedeu na Copa, pero mentras tanto o fútbol é un deporte que se inventou para divertirnos, e iso que temos que tratar de facer, divertirnos, ilusionarnos, sufrir, pero ese sufrimento agradable de tratar de pasar unha eliminatoria e non estar pelexando por o descenso. Así que felicitémonos por eso, e bueno, pues vamos a ver hasta onde podemos chegar, e a ver se non nos despistamos moito na Liga e temos sorte para o ano que ven volvemos a disputar esta fantástica competición. Pois nada, dito, un abrazo a todos, un saúdo, dadle a suscribirvos, que non costa nada, hai pulsar aí un botonciño aquí, e xa está, non vos pido nada máis, simplemente eso, como sempre, que sexades moi felices.